De derroches tamén acusou o goberno o voceiro nacionalista. Francisco Vilariño pediu un cambio na política á hora de facer investimentos para que o Concello destine máis cartos a programas de emprego. Pola contra, dixo, céntranse nas obras faraónicas e no glamour. Nisto tirou man dunha revista do Corazón na que sai Crespo acompañando a pregoeira María Castro o día do cocido. Ao final, o grupo de goberno non apoiou a idea nacionalista de crear un pacto local polo emprego, escudándose en que o Concello non ten competencias nin recursos. A edil Fe Cortizo lembrou que xa están en marcha un pacto polo emprego a nivel comarcal e a piques de porse outro en funcionamento dende a Deputación de Pontevedra. Pero o principal enfrontamento dialéctico de Francisco Vilariño foi con Román Rodríguez por presentar unha moción en contra do decreto do galego. O nacionalista, escudado no seu asento durante toda a sesión por unha pancarta de Queremos Galego, dixo que era tristísimo que Román trouxese a Lalín esta moción. Como auténtico kamikaz e como auténtico tonto útil das élites máis indesexables que este país teñe. E hai un anuncio que o defina vostede perfectamente, non? Que era o anuncio este de iba para hombre e se quedou mono. Pois vostede exactamente igual neste tema, non? Era unha persoa que apuntaba certa sensibilidade cun tema tan importante como este, que non é de ninguén, repetimos, e que vostede, desde logo, é o defensor ultranza dunha postura tan indigna. E mire... Pero, bueno, cando se recurre ás argumentacións e se empeza chamándolle un kamikaze, pistolero, tonto, mono, indigno e fanático, eu creo que se te miras con espello, Paco, percepción outra vez, mono non é isto. Pero fanático, kamikaze, pistolero e talibán,